Arranca a vendima na comarca do Salnés e unha das adegas máis madrugadoras é a cambadesa Martín Codax. Hoxe comezou a recollida en varias parcelas seleccionadas para elaboracións especiais, pero a previsión é que se generalice a comezos da semana que ven. Que tal? Moi boa noite. A vendima comeza ademais con moi boas expectativas no que se refire á calidade da uva. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Denunciado o Concello de Ribeira por presuntas irregularidades na selección de auxiliares da Policía Local. O demandante sostén que non se adxudicaron as prazas segundo a orde da lista. Rematadas as obras do pabillón de Fonte Carmoa en Vila García, os clubs deportivos da vila volverán mañá a usar as instalacións xa renovadas. Leo Basia actuará en decembro en Ribeira no programa da mostra de teatro. Ademais do carácter internacional, destaca o amplo cartel deste ciclo que arranca o 20 de setembro. Xa coñecemos o cartel dos concertos do Marisco. De Laporte, Queralt, Laoz, Ariel Roth, de Rapants, Guadi Galego ou Mondra encargaránse de poñer música á festa do Marisco do Grove. Multitudinaria edición da Feira da Cebola de Sanxenxo. A entrega das cebolas de ouro foi o acto central. Este ano recaeron no influencer Xurxo Carreño e na telefonista Lola Villalustre. Estamos nas novas do día. Comezamos. Tras varios anos ocupando de xeito ilegal o edificio das Avesadas en Ribeira, semella que os inquilinos terán que abandonalo por mandato xudicial. A Policía Nacional accedía ao interior do bloque de vivendas situado na rúa Xosé Ramón Barreiro para notificar a orde de desaloxo, pero que terán que comparecer no xulgado o mes de abril. Trátase dun procedimento complicado, posto que o inmoble é propiedade da Sareb. O Concello de Ribeira requiriu en varias ocasións a esta sociedade para tomar medidas ante a presenza de ocupas que xeraban frecuentes conflitos na zona. Semella que este é o primeiro paso pro desaloxo, satisfacendo así as demandas dos veciños ante o clima de inseguridade que vive o barrio. Denuncian o Concello de Ribeira por presuntas irregularidades no proceso de estabilización dos auxiliares de Policía Local. Adxudicouse unha praza a un aspirante que se atopaba por baixo doutros 4 na lista. As presuntas irregularidades na adxudicación de prazas durante o proceso de estabilización dos auxiliares da Policía Local de Ribeira motivaron unha denuncia por prevaricación contra o Concello. No escrito que acompaña a demanda explícase que tras unha serie de renuncias non se respetou a orde da lista para cubrir as vacantes, adxudicándose unha praza a un aspirante que quedou por baixo doutros candidatos tal e como correspondería. Ademais da presunta prevaricación, o demandante considera tamén que existiu vulneración de dereitos fundamentais, así como acoso laboral. Tamén presentou outra denuncia por un presunto delito contra a protección dos riscos laborais, posto que din o material co que os auxiliares desenvolven o seu traballo é insuficiente e se atopa en mal estado. Arranca a vendima na comarca do Salnés e Bodegas Martín Codax é unha das adegas máis madrugadoras. A recollida da uva xa comezou en diferentes parcelas destinadas a elaboracións especiais e a previsión é que de cara a semana que ven a vendima xa se generalice entre os socios da cooperativa e o resto de viticultores. As expectativas son moi boas e agardan que a calidade da colleita sexa excepcional. A vendima arranca para os viticultores de Bodegas Martín Codax. Despois de 2 xornadas dedicadas á recollida da uva para a elaboración de escumosos, a adega dá hoxe por comezada esta fase final da campaña. Con moita ilusión, como todas as vendimas, e hoxe comeza xa a apertura xeral para todos os viticultores. De momento estará vendimando un tercio, máis ou menos aqueles que xa teñen uvas de máis de 12,5, e iremos pouco a pouco, collendo ritmo, e esperamos que o grosso pois empece a partir de luns. Na xornada de hoxe estiveron chamados a vendimar os viticultores cuxas parcelas foron seleccionadas para elaborar o Martín Codax Arousa, aquelas próximas á desembocadura do Umia.
Estamos na zona da Barca, aquí en Castrelo, e esta forma parte da agrupación dun viño que temos en Martincodas, que chamamos Martincodas Arousa, que se fai coas viñas que están pegadas ao mar, non? Estamos aquí na desembocadura do Umia, a gran maioría forman parte de aquí da zona da Lida Faxarda, nesa península que hai entre a Arousa e o desembocadura do Umia, e estuvemos facendo xa os seguimentos e estas viñas xa están para sacar, a primeira parte delas. Esta operativa irá generalizándose nos vindeiros días. Os técnicos de Martincodas realizan un exhaustivo seguimento aos viñedos para determinar aqueles nos que a uva acada o punto óptimo de maduración. E entón, cando os viticultores poden comezar coa vendima. Nós aquí temos a metodoloxía de que nós marcamos uns niveles de maduración e unha cantidad de kilos día e cada viticultor gestiona cando quere vendimar e trae a uva a bodega, entón unha vez que vendimian, ca súa capacidade que ten permitida, recolle as caixas e as leva a bodega para descargar. Ali temos xa todo o que o sistema de pesaxe para que facer os tickets e descargan as uvas e volven coas caixas para seguir vendimando. Aínda que semella que será unha campaña tranquila, a recollida da uva faise mirando cara ao ceo, mais aínda tendo en conta previsións como as actuais que apuntan a posibles chuvias cara a fin de semana. Máis que preocuparse hai que xestionalo, non? Na medida que nos toca, porque non podemos facer nada contra o tempo. Entón, sí que hai previsións de que dan algo de auga, tamén son bastante incertas, se non dá moita cantidade. Se chove, por suposto, nos pararemos e retomaremos despois das chuvias, pero a día de hoxe parece que o venres é o día un poquinho máis complicado e se chovera, pois deixaremos de vendimar. Parece que a semana que ven se aguanta. As expectativas para esta colleita son moi interesantes. Haberá cantidade, aínda que se calcula que se recollerá un 10% menos que na campaña pasada, pero dende a adega fan especial fincapé na calidade da uva. Eses 6 semanas ou 8 que levamos desde mediados de xullo que empezou a vir o calor, o verán, por fin, pois fixeron a cadar unha maduración bastante boa e entonces pois temos moita intensidade aromática que nos últimos anos con brans moito máis cálidos pois non eran tan habituais e a acidez pouco a pouco vaise tamén moderando e a priori pois bueno, pinta un ano bo, fresco, moi típico e con moita intensidade. Rematadas as obras no pabillón de Fontecarmoa, en Vilagarcía, as renovadas instalacións volverán a coller a partir de mañá os adestramentos dos clubs deportivos da vila. Unha actuación moi demandada que ven mellorar os equipamentos do pabillón e solucionar algúns dos problemas que presentaba, como é o caso da condensación, que mesmo chegaba a impedir a práctica deportiva nalgúns momentos do ano. O pabillón de Fontecarmoa xa está listo para recuperar a actividade. As obras danse por rematadas e hoxe as renovadas instalacións abriron as súas portas. E dende logo o Deporte de Vilagarcía levaba esperando moito tempo esta renovación, esta reforma integral do pabillón de Fontecarmoa. E agora sí podemos decir, xa viñemos en obra, pero podemos decir que temos un pabillón de Fontecarmoa completamente novo. Mañá os clubs da vila volverán a adestrar nas súas instalacións que se renovaron cun investimento de 2 millóns de euros, a maior parte procedente de fondos propios do Concello. Coa actuación solucionáronse as eivas que presentaba o pabillón. Principalmente en aspectos funcionais, porque tiña un problema, xa sabemos todos, en determinados momentos do ano, de condensación, que impedía xogar, e despois hai outros aspectos moito máis, como as envolventes, como a cuberta, e despois hai aspectos moito máis visibles, como poden ser a reforma exterior, como pode ser os vestiarios. O rexedor destacou o esforzo realizado dende o Concello na mellora das infraestruturas deportivas municipais. Recordou que a esta actuación en Fontecarmoa hai que sumar outras como a renovación dos campos Manuel Jiménez e do de Verdón, e mesmo a ampliación da piscina municipal Celestino Brianes. Porque temos 9 pabillóns, temos 7 campos de fútbol, eso non o teñen moitas das cidades con maior poboación. Por qué? Pois porque Vilagarcía é unha cidade no que, o decíamos agora, no recibimento a estes xóvenes deportistas, a estes piragüistas. Vilagarcía é unha cidade na que se practica moitísimo deporte, hai moitos rapaces e rapazas practicando deporte e moitísimas disciplinas. Eso require un esforzo moi importante e mellora as nosas infraestructuras. Dende o Concello explican que está en marcha o proceso de compra dos marcadores que se instalarán próximamente. Tamén a preparación da homenaxe á deportista que dará nome ao renovado pabillón de Fontecarmoa, a exxogadora do Club Baloncesto Cortegada, Sara Gómez.
A Xunta de Galicia retomou esta mañá as obras de renovación do pavimento na autovía do Barbanza, que implicarán cortes en varios treitos ao longo dos próximos días. Tras a primeira fase acometida no mes de xullo e interrompida durante os meses de maior tráfico pola afluencia de visitantes durante o verán, os operarios iniciaron agora os traballos no enlace de Rois e Imo, onde continuarán tamén mañá, polo que se prevén varios cortes neste treito. O venres as intervencións centraránse no ramal de acceso á área de servizo, así como no enlace de Bexo, con interrupcións de tráfico que se prolongarán ata as 3:30 da tarde. Pontevedra actualiza os prezos dos proxectos das obras de Rosalía de Castro e Mollabao e aproxima a súa licitación. Así, o primeiro dos proxectos vería aumentado o seu custo en case un 10%, pasando dos 2.200.000 euros iniciais a 2.450.000 euros. Pola súa banda, o bypass pasa dun orzamento de 938.000 a un novo de 1.280.000 euros, un 36% de diferenza. Segundo explican dende o Concello, esta suba ben propiciada para evitar que queden desertos os procesos de licitación. A día de hoxe, o único trámite que sería preciso para poñer en marcha o proceso de licitación destes proxectos é o permiso de Adif. O Goberno local agarda que nas próximas semanas este permiso se materialice e poidan os servizos técnicos poñer en marcha toda a documentación para facer estas obras unha realidade, mudando totalmente, din, o aspecto e mobilidade na zona. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A Asociación de Empresarios de Ribeira segue a apostar pola dinamización do comercio local cunha nova campaña con motivo da volta ao cole. A promoción, que conta co apoio da Xunta de Galicia, desenvolverase ata o día 30 de setembro. Os clientes que realicen as súas compras ao longo deste mes nalgún dos comercios asociados deberán rexistrar os seus tickets na páxina web da patronal. Entrarán nun sorteo de 500 euros en vales de compra, así como 15 lotes de material escolar. O sorteo realizarase o martes 1 de outubro a 1 da tarde no local da Asociación de Empresarios. De setembro a decembro desenvolverase en Ribeira a mostra de teatro coa actuación de compañías de recoñecido prestixio. As funcións desenvolveránse no auditorio e por primeira vez poderán adquirirse as entradas por vía telemática. O 20 de setembro arranca a Mostra de Teatro de Ribeira. Esta edición será a máis longa dende a súa creación, posto que se prolongará ata finais de decembro. Contará ademais con compañías e actores de recoñecido prestixio con gran cantidade de premios no seu haber. O carácter internacional virá da man do clown italiano Leo Bassi. Imos a comezar con Criaturas, do Grupo Municipal de Teatro, a cargo de Óscar Romero, o 20 de setembro. Logo teremos o 27 de setembro a Vas Rir, Cabaret Climático, de Cultura Activa. O Dragón de Ouro, de Sarabela Teatro, o 4 de outubro. Top Manta, compañía Fulano, Mengano e Citano, nova compañía que ven a Ribeira o 11 de outubro. Unha inimiga do pobo, de Talía Teatro, o 18 de outubro. Entrega en man, de Contraproducións, o 25 de outubro. As formas do amor, de Verdeveras Expresións Artísticas, o 8 de novembro. Mais Sabor, Cultura Activa, o 15 de novembro. Boa Sorte, Mala Fama, de Tarabela Creativa, o 22 de novembro. A Luz do Día, de Serea Teatro, o 29 de novembro. Hamelin, de Redrun Teatro, o 5 de decembro. Leo Bassi, con John Mussolini, de Cultura Activa, o 13 de decembro, como xa dixen antes. E rematamos con Deb, de Mala Sombra Producións, o 20 de decembro. Ademais do amplo cartel, a principal novidade que este ano se poderán adquirir as entradas de xeito electrónico para facilitar a venda e o control do aforo. Eso vai a permitir, por exemplo, que se hai unha butaca libre, pois a pouquiño tempo de entrar nunha función, calquer persoa ali co seu teléfono móvil a poderá quitar. Estamos tamén mirando a posibilidade de habilitar a billeteira física ali no auditorio para poder venderlle ali a unha persona que non o sepa facer. Se non, mentre non a teñamos habilitada, pois os técnicos que andemos por ali lle axudamos co seu teléfono móvil a facelo, e iso di, pois 5 minutos antes, chego ali, hai de espacio, si, colles a entrada e entras, como en calquer función, o cual antes
non podíamos por moito que quixáramos, non? O prezo do abono para toda a mostra será de 35 euros ou de 4,95 para cada función de xeito individual. A sesión inaugural a cargo do Grupo Municipal de Teatro será de balde. Remata o verán, pero aínda quedan no calendario do Salnés algunhas citas marcadas en vermello. Unha delas é a Festa do Marisco do Grove, que este ano se celebrará do 3 ao 13 de outubro. Ademais da súa vertente gastronómica, a cita leva xa varias edicións potenciando a súa oferta musical. Ata 22 bandas pasarán pola Praza do Corgo baixo paraugas dos concertos do Marisco. É unha festa donde resaltamos o marisco e desde logo non podemos esquecer que o marisco é o protagonista, pero xa desde fai uns anos co cartel da música o que provocamos é que se haxa un público que posiblemente antes non viña á festa do marisco e agora coa excusa de ver algún dos grupos que podamos ofrecer se achegan aquí ao Grove durante eses días, disfrutan do que é a festa do marisco e despois tamén disfrutan da música. Por lo tanto, é un complemento ao cartel da festa. A competencia cada vez é moito máis agresiva, cada vez hai moitos máis festivais e cada vez os festivais, non só festivais públicos ou privados, sino tamén públicos, teñen cada vez máis recursos fronte a un orzamento do Concello un pouco destinado á programación que é elevadísimo, pero que intentamos que non se aumente nos últimos, creo que 4 ou 5 anos está estable e o mercado incrementou precios. Os artistas seguramente, se miramos cada un dos artistas que veo nos últimos 5 anos, aumentaron 30-40% os seus cachés. Os concertos son todos de carácter gratuito e contan cun orzamento total próximo aos 200.000 euros. O cartel comezará o 3 de outubro con Caballito e Fresquiños, dúas bandas locais. Xa o 4 subirán ao escenario de Rapans e Mondra, dous dos artistas galegos máis populares na actualidade. O sábado 5 será a quenda dun dos cabezas de cartel de Laporte, que compartirá a xornada cos DJs de Serial Killers, entre outros. Guadi Galego, pola súa banda, actuará na Praza do Corgo o domingo 6 de outubro. Durante a semana o protagonismo será para as bandas locais que darán o relevo o día 11 a Queralt Laoz, unha das voces máis destacadas da música indie actual. Tamén actuará esta xornada todo un clásico, Ariel Roth. O cartel destes concertos do Marisco garda unha incógnita: quen porá música a noite do sábado 12? Un cabeza de cartel que a organización agarda poder desvelar na vindeira semana. A espera da cita con Nazareno, o Concello da Pobra acollera outras festas nas parroquias. Destaca o Santísimo de Santa Cruz de Lesón, que se celebrará entre o 6 e o 10 de setembro. As festas do Santísimo de Santa Cruz de Lesón foron collendo moita sona nos últimos anos, atraendo a numerosos veciños de todo o termo municipal da Pobra. A Comisión de Festas, en colaboración co Concello, traballou arreo para deseñar un programa de 5 días de celebración, con propostas culturais de Telecer que se concentran sobre todo na fin de semana. 5 días de festa, de 6 ao 10, e bueno, decir un pouco pois que o Concello está aquí pois para apoiar este tipo de festividades que creemos que é importante por varias razóns. Unha, porque, bueno, pois as parroquias tamén teñen ese dereito a celebrar as súas festas. Tamén é unha maneira de descentralizar a actividade pois do centro do Concello, de levarlo un pouco pois tamén ao noso rural, que temos un rural precioso e creo que tamén é bo dalo a coñecer. E despois tamén, pois, fundamental apoiar a comisión, non esa labor altruísta que fai esta xente que, como Javier, que está aquí ano tras ano, pois pedindo mellorar todo, preocupándose para que a súa parroquia, a súa xente, pois teña uns diñas de festividade que se merecen. O día 6, como todos os anos, temos dous grupiños, o Pendrín, Colocón e pois un DJ, Jalai. E pois o sábado temos, que, bueno, isto xa non está anunciado, que se programou ayer, que pagan, que hai sección vermú, o sábado ás 12, a partir das 12, 2 ou 3 horiñas, por Fariña Bretal. E despois á tarde, ás 5 da tarde, como sempre, xogos para os nenos populares, con agasallos, e máis este ano vai haber unhas colchonetas gratuitas con monitor para os nenos e nenas. E despois a mexilloada con empanada gratuita, de balde para todos.
Vamos a ter un grupiño, mentre hai a mexilloada, actuando chispas, e despois, a continuación, outra vez o DJ, o jalaico. O domingo será o día grande coa misa solemne a 1 da tarde e posterior procesión en honor do Santísimo, acompañada pola banda de gaitas de Cuntis e Xiada. Os actos relixiosos continuarán o luns na honra de San Roque e o martes na de San Xosé. Os 2 días haberá misa e procesión a partir das 6 da tarde, acompañadas do grupo de gaitas Xiada. Pontevedra prepárase para unha das súas festas máis multitudinarias. Esta fin de semana a cidade volve atrás na historia para mergullarse na 13ª edición da Feira Franca. Dende o Concello informan que se recibiron un total de 177 solicitudes para montar mesas particulares, 128 para mercado, das que foron seleccionadas 77, e 113 de hostalería. Cifras que apuntan dende o goberno local amosan que se trata dun evento consolidado que encherá o centro histórico da cidade e os seus arredores. Sobre a posibilidade de chuvia, o Concello asegurou que esperarase ata o último minuto para valorar a cancelación de calquera das actividades programadas, aínda que non figura nos seus plans suspender a Feira Franca. O que non se celebrará este ano é a exhibición de falcoaría, tal e como se determina dende a Xunta de Galicia polo aviso de gripe aviar. Sanxenxo rende un ano máis tributo á cebola e ás súas produtoras. Hoxe a vila acolleu a 42ª edición da Feira da Cebola, unha cita que cada ano reúne a máis persoas na Praza dos Barcos. A entrega das cebolas de ouro foi o acto central da programación. Este ano recaeron no influencer Xurxo Carreño e na telefonista Lola Villalustre. Porque esta é unha feira que cada vez colle máis impulso e sobre todo colle impulso porque queremos que as nosas ceboleiras sigan plantando cebolas porque son as mellores cebolas do mundo. Por lo tanto, eu recomendo a calquera que compren cebolas de Sanxenxo porque van a vivir máis anos. Orgullosísimo, de feito non, sinceramente eu descoñecía o tema da cebola de ouro porque tampouco estou moi atento ao tema das noticias e tales porque estou todo o día metido no teléfono pero en redes sociais. Pero claro, cando me chamou Telmo, estaba o meu pai diante e dixo pero a cebola de ouro, algo importantísimo, tal. Claro, informeime, vin a repercusión que tiña, a importancia que tiña para a xente de aquí, e dixo, é un honor, é un orgullo poder levar este pin da cebola de ouro por Sanxenxo adiante. Pues estamos muy orgullosos de ella, de todo el cariño recibido, del reconocimiento y sobre todo quería hacer mención especial a Laura, que es la persona que propuso a mi abuela para que le dieran este premio. Yo emocionadísima, que quiero dar las gracias ya directamente desde aquí a mi madre y a mis tíos por dejarme ser yo quien la acompañe hoy y emocionadísima por poder hablar por ella y acompañarla. Tamén se entregaron os premios do certame da festa. O galardón a tira máis longa que superou os 235 metros foi para Judite dos Reis, moi lonxe da que quedou no segundo lugar, roldando 65 metros. En canto a cebola máis grande, levou o premio un exemplar de 1,5 kg, cultivado por María José Carramal. Finalmente, a telleira dos Seixiños, a agricultura tradicional e a escola de vela foron as composicións artísticas premiadas nesta edición. Como novidade, este ano recoñeceuse tamén o posto mellor presentado, un galardón que recaeu en María José Carramal. Xunto a ela, foron un total de 44 postos os que deron forma á feira que achegou aos asistentes os mellores produtos da horta de Sanxenxo. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. As novas do día volven mañá Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.